Brujas, demos e bruxas, diaños trasgos, espíritus das neboadas meigas, corvos pintes as emeigas, feitizos das menciñeiras, aquí as forzas do ar, mar, terra e lume, vos invoco nesta chamada, se é verdade que tedes a mesma forza que a xente humana, aquí e agora invoco que os espíritus dos amigos que están fora disfruten con nós desta queimada. Veña, dalle, comezamos hoxe con a lume que nunca! O medo foi real, pero menos mal que puidemos atallar a tempo o asunto e non deixamos que prender a lume a cociña toda. Recomendación, consello que vos dou, por favor, nunca fagades unha queimada no interior dunha casa, sobre todo se esa casa ou esa zona da casa está recuberta por madeira ou elementos que poden ser susceptibles de ser queimados, porque o medo pode ser real, a angustia pode ser real e pode deslevar un bom susto. Esa introducción non foi en balde, quería facer con ela, pois así de un xeito pois, moi galego e ademais moi chamativo, non? Porque queda como moi así impactante, non? E rechamante, e falarvos neste vídeo, que xa é o vídeo da 16, a 16 aba, receita da carne, dunha das técnicas culinarias que se soen empregar nas cociñas, tanto nos pratos principais ou pratos salgados, nas carnes, pescados ou preves, como nas sobremesas ou nos postres, que é a técnica do flambeado, flambé ou flambexado ou flameado, que é o termo que vou emprear eu, porque en galego non existe ese termo como tal para referirnos a esa técnica culinaria. Existe la parada, existe flamarada, pero referidas a cacharelas, a fogueiras, a todo aquilo que teña que ver con a xeración de chamas, non a técnica culinaria como tal. En ambos dos casos, tanto no flambexado ou flameado, como no caso da queimada, acontece o mesmo. O que estamos é combustionando un líquido inflamable e combustible que é un alcohol ou unha bebida con alta graduación alcohólica, tamén chamada bebida espirituosa, que no caso a queimada é aguardente, e no caso do flamexado ou do flameado pode ser whisky, ron, xenebra, coñá, según o tipo de, pues, de aromas ou de sabores que queramos deixar nos alimentos que flameamos ou flamexamos. Con isto tamén quero vos dicir que parece ser que, ainda que empreguemos nas preves ou nas carnes, nos pescados, dependendo pues, da composición deste tipo de alimentos, son máis semisólidos, son máis semilíquidos, pode ser que estes aromas e sabores que se xeran ao combustionarse e evaporarse ese alcohol, por exemplo, do coñá, ou que son sabores máis tostados, no caso do whisky son sabores máis malteados, ou no caso da xenebra que son máis afrutados, non son tan perceptibles, non nos saboreamos tan ben no noso paladar como así acontece no caso das sobremesas. Por que? Porque nesa tarta de Alaska, que é esa tarta xeada que se recobre con esa capa de clasa ponto de neve, que se lle pon a copiña de ron ou de coñá e se lle prende lume, é curioso, deixo-vos por aquí unha foto, porque como as clasas ponto de neve son unha emulsión de aire, o aire fai da aislante e impide que a calor que está fora, é dicir, a lumarada, que está fora non derreta a torta xeada de dentro. E tamén temos as ben coñecidas como crêpes Suzette, non? As filloas esas tan coñecidas da cociña francesa, que foi un das probas máis, digamos, rigorosas do século XX que apareceron pois, por un erro do cociñeiro
el que da lugar pues a la técnica do flameado, ainda que parece ser que ya existían antiguamente pues ciertos registros, vestigios de que se hacían técnicas semejantes o flameado con otro tipo de alimentos. Bien, ¿qué acontece desde el punto de vista científico en el caso de la queimada o de do flameado o do flamexado? Ocorre o que se chama que é o tetraedro do fogo ou do lume, é dicir, o que ten que acontecer, os catro elementos que teñen que estar presentes para que se produzca un fogo ou un lume. Eso, por un lado, primeiro deles, o comburente. O comburente que é o oxígeno. O oxígeno que é o que nos rodea, o que respiramos e que non podemos evitar, a non ser que estemos en condicións anaeróbicas, de vacío ou en condicións onde non existe oxígeno, que non estaríamos mortos, claro, evidentemente. Despois temos o combustible, o seguinte elemento. O combustible, neste caso, é ese alcohol, ese etanol presente nesas bebidas espirituosas, que vai a ter unha determinada temperatura, que é a temperatura de inflamación, o flash point, a partir da cal comeza a producirse unha serie de vapores, é dicir, aumenta a presión do vapor e produce-se a evaporación, aparecen os vapores alcohólicos ou etanólicos que van a reaccionar con ese oxígeno. Esses vapores etanólicos ou alcohólicos vanse oxidar e o oxígeno vaise reducir, sempre cando lle administremos o seguinte elemento, que é a enerxía de activación, é dicir, esa calor, que é cando lle prendemos lume co fósforo, co mecheiro ou con o prendedor que podamos empregar para prender lume na queimada ou no flameado ou flamexado das preparacións culinarias. E toda esa reacción que está tendo lugar entre eses vapores etanólicos ou alcohólicos con ese oxígeno e esa calor que se vai xerando, que dá lugar a esa laparada, esa lumerada tan chamativa, tan rechamante, dá lugar a que se coñece como a reacción en cadea, que é o cuarto elemento. É dicir, mentras está acontecendo todo iso, é dicir, que se está retroalimentando, está producíndose esa laparada ou esa lumerada. Cando conseguimos extinguir ese fogo, esa cadea de reacción cadea deténse e con eso extinguimos o fogo ou apagamos o lume. Que no caso da queimada ou do flamexado ou do flameado, simplemente podemos facer ou ben poñéndolle unha tapa ou ben, como decíamos, poñendo como no aceite abaixo no solo e poñemos encima un pano húmedo ou húmido e ou ben remexendo para que as lapas ou a lumarada ou a laparada vai sendo cada vez menor, porque a medida que vamos remexendo van facendo que ese alcohol vai xerando máis vapores etanólicos ou máis vapores alcohólicos, vai dando lugar a esa reacción en cadea, cada vez vai se extinguindo máis porque se vai evaporando ese alcohol. Lembrade, que tamén apareceu en outros vídeos, lembranza que vos podo deixar por aquí, que non se evapora de todo o alcohol, porque o alcohol dá lugar a aparición dos azeotropos. Recordade, lembrade, que era cando parte dese etanol, dese alcohol, pois se unía as moléculas de agua que poden estar presentes nestes alimentos. Sin embargo, si que se remexemos a modiño, podemos ir vendo como ese líquido vai indo desaparecendo e con él vai desaparecendo, desaparece esa enerxía de activación, porque cada vez esa fonte de calor ou de inflamación é menor, a temperatura vai diminuindo e tamén a reacción vai deténdose, esa reacción cadea vai deténdose. Porque tamén estamos perdendo combustible, ainda que exista comburente ou non haber tanto combustible, non haber enerxía de activación, a reacción cadea vai se deténdose. Como vedes, o tetraedro do fogo ou do lume non só importante á hora de coñecelo, pois, para saber como temos que empregar un extintor, que xa sabedes que según o tipo de lume hai que empregar un extintor ou outro, ainda que non é o xeto ou objetivo desta canle, deixo-vos en baixo, pois, se queredes saber do que vai o asunto, un cadriño, unha lembranza ou unha reseña que atope por aí polos mundos do internet acerca disto, porque é importante coñecelo, porque nunca sabemos o que nos pode acontecer, e tamén
importante porque, como vedes, é algo que tamén acontece na cociña. De xeito culinario, cando facemos o flamexado, o flameado, tradicional, no caso da queimada, ou cando por despiste pois se nos pasa a temperatura do aceite e pásanos a queimar o aceite. E ata aquí o vídeo de hoxe. Sinto non ter outro tipo de vídeos nos que podades ver un flameado, un flamexado, un flameado como debe de ser, pero as cuestións logísticas e técnicas da miña cociña se o impiden, o xeito que teño que gravar tampouco me permitiría, e por iso fixen a introdución para que vides un pouco o que acontece pois, cando ten lugar este tipo de reaccións, que non se quitan de ser reaccións de combustión, que na cociña pois, se poden aproveitar, como xa vedes, para dar máis aroma, máis sabor aos alimentos. E nada, ata aquí por hoxe. Moitas grazas por chegar aquí, como vos digo sempre, para min é unha alegría que aguantedes ata aquí, como vos persoas que sodes. Moitas gracias polo apoio, compartide polo mundo adiante para que a xente sepa o que acontece, por ese vídeo introductorio que tanto nos custou facer, que case perdemos a vida no intento. Dadelle ao matapiollo se vos gustou o vídeo, e a campainha por se queredes estar ao pendente de novos vídeos que irei publicando, e senón xa sabedes que nas miñas redes sociais sempre vos deixo unha lembranciña, un recordatorio de que o vídeo xa está publicado e xa o podedes ver. Así que nada, un bico moi grande a todos, grazas por chegar aquí, polo apoio por sempre, e vemos no seguinte. Deica logo a todos!